Bueno, creo que me van a sobrar. Lo primero que habrá de son vostedes increíbles. Esos grandes datos que acaban de dar significa que amarraron dos embarcacións diariamente en 23 portos. Son unos datos espectaculares, desde luego que sí. Una cuestión antes de empezar. Lo primero que vamos a la miña sorpresa de que por primera vez ante una pregunta para portos no acuda o presidente de portos y acuda a un director general que evidentemente yo teño. El secretario general, todo respeto, todo aprecio do mundo, pero me parece extraño y desde luego debería explicarse por qué no ven o señor Durán, cando dende que eu formo parte desta comisión, cando se pregunta de Portos de Galicia, acontece. Home, ao mellor ten que ver porque o que ollemos na hallada, porque mentiu, porque veo esta comisión a mentir e a dicir falsidades. E claro, asumir que se dixeron falsidades ten as situacións que ten. E vou a explicar o porqué. Eu me gustaría que o Partido Popular, a partir de agora, cando comparezca nesta comisión, por exemplo, os señores de Portos ou algúns que veñen habitualmente a mentir, poñan debaixo un titular, un subtítulo, algo que explique o que ben decía o señor Mariano Rajoy. Todo é falso, salvo alguna cousa, porque eso será o resume das comparecencias que os responsables políticos do Partido Popular fan habitualmente nesta comisión. E eu digo porque xa fai un par de meses preguntábamos sobre o coste que había suposto para 20 portos de Galicia a saída da volta ciclista de unha das súas localizacións, non? E o señor Durán decía que cero, que non gastaran un peso, que non tiña coste para esa entidade e que, polo tanto, eu fora a preguntar a outro sitio. E eu podo afirmar hoxe aquí que mentiu, que faltou a verdade. E, polo tanto, merecemos unha explicación, pero non a merece ague, a merece a cidadanía. E o digo por unha situación que nos temos ben localizada. Primeiro, se facturaron 12.000 euros en concepto de horas extras, de 8 traballadores, entre eles un asesor personal do director, se non está o director para explicálo ou para negálo, que veña ese asesor personal. E, ademais, se facturaron en conceptos de horas extras por traballos realizados durante esas dúas salidas, algunha incluso que non era do Porto e, por tanto, desa entidade. E algúns deses altos cargos, os que facturaron horas extras en concepto de traballos extraordinarios pola salida da volta ciclista, resulta que tamén foron coas familias. Por tanto, estamos ante unha situación grave, moi grave, e que non é de recibo que hoxe, por un elemento de cobardía, escape o presidente e mande a outra persoa a contestar sobre as súas falsidades e as súas mentiras nesta comisión. Pero o máis grave é que, en canto se fixo aquela pregunta nesta comisión, na contabilidade do Portos se cambiou o concepto. E o que eran horas extras de eses días se modificou na anotación por outra cuestión que se chama gratificacións por evento, sin identificar calero evento e calero día. Por tanto, nos exiximos explicacións e, dende logo, nos parece unha irresponsabilidade que se veña a este Parlamento a mentir, a enganar, e que cando se lle escolle, cando se lle dice estades equivocados porque nos estades intentando enganar e non somos tontos, pero o problema é non que engañedes a este Parlamento, que enganades a ciudadanía e estades dicindo cousas que todos sabemos que non son verdade, pois non teñan, digamos que, a vergonza de vir e asumir que se enganaron, que mentiron e, polo tanto, que sí que tivo coste para Portos. Igual que o tivo para moitas outras administracións dependentes da Xunta de Galicia. Por tanto, nos hoxe preguntamos tres cousiñas moi claras. Costaron 12.000 euros esas horas extras, seguramente hubo máis gastos, pero nos identificamos 12.000 euros en horas extras. Por que se gastaron? En que concepto se gastaron? Por que se ocultou esta realidade na anterior comisión? Por que se dixo que non cando sabía que sí? E, por último, por que despois desa comisión se mudou, digamos que, o asento ou o rexistro onde figuraban estas horas extras e as súas cantidades por un novo concepto? E nos gustaría que se fose claro e, dende logo, que se fose veraz. E, se non é así, dende logo, estaremos pensando que existen cousas estranas. E, para ser claro e veraz, pediremos que se nos remite información por escrito para que podamos comprobar estas realidades. Gracias, señor Fajardo. Para contestarle, ten 8 minutos, señor García Magariños.